como correximos unha tarefa nesta nova versión de Moodle. Vemos aquí no bloque de actividades recente que temos unha tarefa que nos acaba de entregar o alumno 1. Entramos na tarefa, que é esta, neste caso, e vemos que temos dúas opcións, ver e cualificar todas as entregas ou cualificación. Se imos a ver e cualificar todas as entregas, accedemos á pantalla semellante a que había na versión anterior do Moodle. E logo, dende cualificación, volvo de novo á pantalla de corrección. Ben, esta pantalla sí que cambiou bastante. Sen embargo, se imos dende o enunciado da tarefa e prememos cualificación, imos directamente á pantalla de corrección sen pasar pola lista de alumnado. Ben, a pantalla de corrección esta versión cambia bastante. Por un lado, ten aquí á esquerda o arquivo que pode ter entregado o alumno. O que ocurre é que se é unha tarefa que non teñen que entregar nada, isto sempre vai a aparecer baleiro. Tamén vai a aparecer baleiro se entrega un arquivo nun formato que non este admitido na tarefa. De acordo? Ben, que podemos facer nesta parte da dereita? Pois nesta parte da dereita o que temos é a pantalla de corrección en si mesma. Leeremos a entrega, o traballo do alumno, poremos aquí unha nota e logo faremos un comentario. De acordo? Ben, unha aportación moi interesante desta nova versión é que tamén nos permite mudar a pantalla de corrección da tarefa, quedarnos só con esta parte de aquí onde poñemos a nota e os comentarios, ter as dúas partes, a corrección do arquivo entregado e os comentarios, ou ben só o arquivo e podemos facer a corrección sobre o arquivo. Imos ver un pouquiño máis adiante como facelo. Outra das aportacións que a min me parecen moi interesantes é o filtro. Este filtro de aquí enriba nos permite facer unha escolla das tarefas. Por exemplo, agora vou escoller aquelas tarefas que requiren cualificación, porque as demais non me interesa. Vemos, por exemplo, que teño a miña alumna Leonor que me ven de entregar un PDF e aquí vexo o resultado do seu traballo. Fixadevos que vexo unha páxina de unha en unha. Para cambiar de páxina tería que premer neste icono de aquí enriba. De acordo? Ben, para cambiar de alumno, nos movemos con estas frechas de aquí da dereita. Rubén entregoume un arquivo, pero un arquivo ODT. E como este tipo de arquivo non está admitido nesta tarefa, aquí non vemos nada. Aquí imos ver os PDFs, basicamente. De acordo? Mañá lle direi que me suba o PDF. Seguinte alumno, aquí teño un alumno de proba. E vos explicar como funciona estas ferramentas para correxir en liña este documento. Estas ferramentas o que me van permitir é incorporar correccións no documento do alumno. Por exemplo, con este cadradiño de aquí, escollo a súa cor, en verde, pinchando e arrastrando trazo un cuadrado e podo poñer un comentario. De acordo? Este comentario vaino ver o alumno cando acceda á corrección da súa tarefa. Vale? Vai a ver todos os comentarios que faga. Estas dúas ferramentas permiten movernos polo curso. Isto permite mover a páxina, vale? Pois, simplemente ir de arriba para abaixo sen desplazala. Logo, estes iconos de aquí permiten trazar estas figuras. Unha liña curva, unha liña recta, un rectángulo, se quero resaltar algo en particular, un círculo, vale? A escolla que eu faga. E aquí escollemos a cor. Este de aquí, que me parece a ferramenta máis interesante deste grupo,
e un marcador. Por exemplo, se quero marcar un erro, vale? Pois podo marcalo ben marcadiño así. E logo temos por último os sellos. Os sellos poden ser moi gráficos, vale? Por exemplo, podemos poñerlle unha cara sonriente aquí para indicar que este exercicio está moi ben feito, vale? Poríamos unha nota, podemos poñerlle un 8, o comentario, sempre facer as indicacións de mellora, vale? Pero tamén as felicitacións para animalo. E logo daríamoslle a agardar os cambios. Cando o alumno entre na súa tarefa, vai a ter acceso a este arquivo con estas correccións. De acordo? Veña, ánimo e adiante, que esta sí é unha mellora importante con respecto á versión anterior de Moodle. A corrixir.